miniaturas que abordamos precisamente este tipo de pezas pequeniñas que por sí solas pretenden crear unha atmósfera en 2 minutos, 3 minutos, 4 minutos, en tempos moi breves, a modo un pouco como de poemas. Vamos a empezar con 6 miniaturas procedentes de autores franceses. Comenzamos cunha cancionciña de Gabriel Fauré, que sería unha melodía, unha transcripción dunha canción para voz e piano, sobre un poema de Julie Proudhon. Despois tocamos unha cancioneta de Piernet. Piernet foi, igual que Fauré, organista, tamén formouse no Conservatorio de París, ali coñeceu a César Franck, a Massenet, a Debussy, fixo unha importante carreira como director de orquestra. De feito, dirixiu os concertos Colón entre 1910 e 1934, e ten unha gran producción. Despois pasamos a unha muller compositora, Germaine Taillefer, que era a única muller componente do grupo dos 6, onde tamén estaba Miló. Taillefer tamén ten moitísima produción, moita dela permanecía inédita, e hai pouco recuperouse un gran catálogo da súa obra. Esta peciña, a arabesque, aínda que data de 1973, pusémola antes da peza de Miló, que é de mediados do século XX, porque é máis en estilo romántico que a Miló, que xa ten unha armonía máis atrevida, máis do século XX. Acabamos
intermezzo do opus 117, o número 1, que é unha obriña xa original para piano solo, e é unha obriña composta ao final da súa vida, cando dentro das composicións de piano prefería formas máis breves, máis íntimas. Finalizaremos con esa peza.
nunca temos